Cando Xerais me propuso a posibilidade de traducir dublineses, a mí pareceume un reto moi interesante. Pensaba que podía facelo, o meu problema era o galego, pero para eso estaba con Xela. Xela era realmente a persoa que lle daba a forma literaria aos textos. Eu o que facía era facer un esforzo por comprender o que os textos en inglés estaban explicando, estaban presentando. Realmente traballar con Xela foi estupendo, porque ela era unha persoa moi dedicada á literatura, estaba moi motivada para facer estos grandes textos que empezou a colección de grandes clásicos de Xerais, unha maneira de que os textos que a ela lle gustaban moito chegaran a todo o mundo e que chegaran en galego. No 88 era moi difícil facer traducións porque, como todos sabedes, non había internet. E non solamente non había internet, non tiñamos acceso nós, en aquel momento, a crítica literaria que nos podera aproximar o que son as interpretacións dos contos de dublineses. Un conto que parece sinxelo non o é, porque ten moitos niveles, ten moitas capas a literatura de Joyce. Ela sempre facía un esforzo enorme por entender os contextos e traducilos ao que pensaba que podían ser a traducción máis galega e máis aproximada un pouco á psicología nosa. Para min foi realmente un placer traballar con ela porque era unha persona moi sistemática, moi concienzuda. Eu lembrome de estar discutindo matices de frases hasta que ela encontraba realmente o xiro que pensaba que se aproximaba máis a que ela creía que era a versión galega.